nosa terra, que ao meu entendimento non hai outra como ela. Aquí no noso rianxo nasceu o noso castelar. O señor que foi tan listo foi un galego ejemplar. Seu pai marchou a Argentina e eu preguntáballe a súa nai, quixera que me dixera a onde marchou meu pai. Teu pai marchou a Argentina, ten alá un negocinho, a ver se fai algún carto para nos axudar meu fillo. Non perdamos xa máis tempo, vamos alá miña nai, que teño moitos deseos de conocer a meu pai. Eu xa non quero pensar se a miña vida escribo. Eu con 10 anos que tiña levaba moito aprendido, xa debuxaba barquiños que había na nosa ría, e mariñeiros remando que naquel tempo había. Colleron rumbo a Argentina, a donde seu pai estaba. Esta viliña pequena da Arousa no corazón a levaba. Pasaron desde que saliron 29 días pasaron desde que saliron da casa. Dicía yo a nai ao fillo, o susto que levo no corpo na miña vida me pasa. No porto esperaba o seu tío Manuel, que era irmán de Xaquina, que os meteu dentro do tren para seguir rumbo á Argentina. Solo 2 aniños tiña, cando lle marchou seu pai. Botou 8 aniños máis en poder de súa nai. Cando salimos do tren, metémonos nun coche de cabalos, polos desertos das pampas cantos tumbiños levamos. 25 días por mar e 4 polas terras de país desconocido, pero por fin alcanzou de ver a seu pai querido. Cando me poño a pensar, acabouse, cando me poño a pensar, ainda me acordo un pouquinho, cando don Daniel viña a pousada montado nun cabaliño, subindo escaleras rotas que vía naqueles tempos, pero eu todo avanzaba para curar os enfermos. Como era tan bo médico e de tan bo corazón, viña a curar enfermos sen cobrar un patacón. Eu pouquinho me recordo, pero ainda me vive un irmán que lle foi enseñar a traba e levouno no cabalo e el carriendas pola man. Canta sentiñamos sanou, ainda me recordo eu. Houve unha gripe moi grande canta sentiña morreu, que viva a nosa Galicia que criou tan boa xente. Aunque pasaron os anos, sempre quedará o recordo dunha persona excelente. Cando penso nesta perda e noutra que podemos ter, axudemos a Galicia, non a deixemos morrer. Aquí termina a historia que vos fixo esta María, pero sobre deste tema hei de falar outro día. Espera que xa te va. Non, pobre, que estou farta de tomar. Era, a queimada. Non é consuelo. Non te embarques. Teño un amor en Rianxo e outro en Villa García. Para ver os meus amores teño que cruzar a ría. Non te temas, mariñeiro, o ventiño do mar, que o vento mareiro dá mellor navegar. Si navegas pola ría de Rianxo verás as estrellas e a lúa dalle bicos ao mar.